Son Miguel Quintela, son veterinario e director técnico de calidade en Progando. No día de hoxe vamos a falar e presentarvos a gama de fertilizantes Entec dirixida á produción de millo para gandeirías en Galicia. Entec se caracteriza principalmente por ser un fertilizante complejo de síntesis, que cada bolita de fertilizante lleva las mismas unidades de nitrógeno, fósforo y potasio que la bolita de al lado. El reparto es homogéneo a la hora de aplicar en una finca, que el nitrógeno está estabilizado. No utilizamos nitrógeno ureico porque es altamente contaminante, emite gases de amoníaco a la atmósfera. Y utilizamos una parte nítrica que es esencial y principal para los primeros estadios de desarrollo de la planta, tanto en pradera como en maíz, y utilizamos una parte amoniacal que queda estabilizada y permanece en el suelo a lo largo de todo el ciclo vegetativo del cultivo. Evitamos una parte importante de emisiones de gases efecto invernadero, como es el óxido nitroso, y evitamos también la contaminación de nitratos en agua. Aparte, tenemos una calidad de fósforo que otros fertilizantes no tienen, concretamente es un fósforo que sale de minas propias en la península de Kola, que está exento de metales pesados, concretamente cadmio. O momento óptimo para a aplicación do fertilizante Entec en cultivo de millo forraxeiro en Galicia é previo á sementeira sobre o terreno laboreado. Isto permítenos con unha sola aplicación cubrir todo o ciclo productivo do cultivo do millo forraxeiro. As fórmulas máis empregadas son tres: o 25-15-0, tamén o 24-87 e o 20-10-10. Esta aplicación pódese facer ou ben antes da siembra, sobre o terreno laboreado, con abonadora suspendida, centrífuga, ou ben tamén se pode facer directamente con abono localizado na sementadora. Neste caso, unha ventaxa adicional que aporta o abono Entec é que non compacta e non tupe as toberas. As doses recomendadas para millo no caso dos fertilizantes Entec, falamos de aproximadamente entre 500 e 600 kilos hectárea, dependendo da contido de materia orgánica no chan e do nivel de aplicación de purín. Chamo Personal García Gil, son membro da ganadería Posa García, somos dous socios, temos unha explotación de vacún de leite. Estamos situados no concello de Ponteceso, concretamente na aldea de Santa Cruz de Cores. Temos en torno a unhas 310 cabezas. Traballamos en torno a unhas 100 hectáreas repartidas en millo e herba. Abonamos con Entec dende hai en torno a uns 10-12 anos. O Entec aplicámoslo ora cando vamos a sembrar, pois en torno a 2 días antes de gradar ou estamos aplicando en torno a uns 600 kilos hectárea. E despois co abonado, pois esa diferencia que encontramos é no último tramo de maduración da mazorca, sobre todo, na planta, para manter ese stay green que tanto exiximos, pois sí que lle notamos esa diferencia. Cando veñen as aguas ves que o millo que día a día cambia de color, é porque o abono está facendo a súa labor, neste caso, que é de manter a planta viva e que chegue un bo estado sanitario ao silo. Estamos sacando unhas producións en torno aos 50-60 mil kilos en materia verde. Sobre todo, miramos a día de hoxe que haxa unha estabilidade de cantidade-calidade. É dicir, que haxa unhas fibras moi digestibles na ración para que as vacas, pois, cando come, neste caso, o xilio de millo sea apetecible. Nese caso, pois, sí que ten que haber unhas boas fibras. E despois tamén os almidóns tamén forman parte tamén no xilio de millo, evidentemente. Pero sí que notamos esa diferencia, sí que a notamos cando cambiamos a aplicación dun abonado a outro.